Hola, me llamo Carmen, tengo 9 años y me apunté a este concurso porque me gusta mucho la música y me gusta mucho cantar. Y esta canción se la dediqué a mi mejor amiga Silvia y a mi otra mejor amiga Clara. Gracias. Fuerte el aplauso para Carmen Cuevas. Moi ben, Carmen dixo que non quería pé de micro. Boas tardes, Carmen, como estás? A ver, espera, temos que encender o micro aí, que che di ahora Marcos, que eu estou sen a... Ahora sí, perfecto Carmen, boas tardes, como estás? Moi ben. Cantos anos tes? 9. A ver, vouche facer a pregunta esa, donde vives? Aquí de Ames. Aquí de Ames, moi ben. Que canción nos vas cantar? Un año. Un año de Sebastián Yatra, verdade? Sí. Por iso antes cambiamos as cancións para que non coincidira unha pegadiña a outra porque eran os mesmos temas. Sí. Estás preparada? Sí. Quen te veu a ver hoxe? Quen te veu a ver? Meus amigos. E por onde andan? Meus pais. Donde están? Aí están localizados. Esos son meus pais e esos meus amigos. Moi ben, así que estás perfectamente observada que che van a mandar unha enerxía fermosísima. Carmen, cando queiras, pedimos música para ti. Preparada? Sí. Pois veña, música para Carmen, forte aplauso para ela. Imos! Iso é actitude, moi ben. Disfruta. Yo te conocí en primavera, me miraste tú de primera, y un verano eterno me enamoré. Y esa despedida en septiembre, en octubre sí que se siente, noviembre sin ti me dolió también. Llegar a diciembre, sigues en mi mente. Fueron 6 meses y por fin volveré a verte. Llegar a febrero, yo seré el primero en. Dije a mis amigos: yo no necesito a nadie, solo tú estás en mi mente. Mil kilómetros se restan cuando dos almas se suman, a lo lejos puedo ver. Solo pienso en ti. Solo pienso en ti. Ya mis primos saben tu apellido, que por ti yo estoy perdido. Espero que también te pase al llegar a diciembre. Sigues en mi mente. Fueron 6 meses y por fin volveré a verte. Llegará febrero, yo seré el primero en darte flores y decirte que te quiero. Puede que pase un año más una vez sin que te pueda ver, pero el amor es más fuerte. Puede que el tiempo nos aleje otra vez sin saber dónde estés, pero el amor es más fuerte. Oh. Te esperaré porque el amor es más fuerte. Oh. Te esperaré porque el amor es más fuerte. Yo te conocí en primavera, me miraste tú de primera. Bravo, Carmen, pero vamos a ver, ademais de cantar, tiña coreografía e todo, xurado isto <laughs> bailando, xa ensaiabas na casa, así que a coreografía e todo ou saleuche No. agora así improvisado? Sí. Saíuche agora, así. Isto xa é, isto no momento da emoción, verdade? Estás contenta? Sí. Pasáchelo ben? Moi ben. Sí? Pois iso é o máis importante, xa o sabes, verdade? Mira, Ángel vaiche dicir agora unhas palabriñas a ver o que el lle pareceu a túa actuación. A min pareceume maravillosa. Vale. A ver, Ángel. Bueno, mira, la dificultad que tienen este tipo de canciones donde solamente no es cantar la melodía, sino también tienes que hacer un rap y todas esas cosas. Yo realmente te vi muy bien, tienes mucho flow, muy afinadita, la métrica, todo seguro, así que muy bien, muy bien. Muchísimas gracias. A ver a categoría infantil onde están Dana Virginia, Claudia, Adriana, Anxo, Carmen, Candela e Noa. Forte aplauso para eles que cantaron estupendamente todos e aguantaron hasta agora aí esperando cos nervios, porque ao final levan un día de nervios os pobres. Quen vai ser o portavoz desta? Non sei que me... Vas a ser ti, Inés? A ver, veña, vou eu. Ala, venga. Un cada un, tedes unha categoría para cada un. Vaivos falar agora Inés. Isto é un marrón, no marronaco. Fixéstedelo de maravilla, sodes increíbles artistas aguantaron aí como campións toda a santa tarde, con frío, con nervios, con angustia, e aínda lle estou dando eu máis nervios. Bueno, quero que saibades que fixéstedes todos maravillosamente. Xa sei que é moi mítico dicir todo isto, pero é verdade. Fixéstedelo moi ben. Bueno, eu creo que despois de pelearnos un pouquiño, decidimos que os que deben pasar á final que sexan... Cha, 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 chan. Dana. E faltan outra que vai ser... Carmen. Ese aplauso para Dana e Carmen. Fortísimo aplauso, Dana Virginia e Carmen, dad un pasiño adiante aquí, saudade. E os demais fixéstedelo de maravilla. Non vos desanimedes. <laughs> Non vos desanimedes, seguide aí peleando. E si queredes ser artistas, como vexo que seades, aínda que vades a ser o que vos dé a gana de ser, porque pa eso sodes, e sodes de aquí, entonces nada, non vai haber problema, pero hoxe elas estuveron un pouquichiño mellor. Así que, noraboa. Moitas felicidades. Dana, noraboa, parabéns. Pasas á final. Sabes que na final hai que preparar dúas cancións. Como te sintes agora? Pensabas que ías gañar? No. Como te sintes agora? Estás contenta? Sí, emocionada. Moi emocionada. Pois non vexas os teus pais como están, que eu creo que teñen unhas ganas de darche un abrazo tremendo. Xa tes pensadas as cancións da final ou aínda non? Sí, tengo solo una. Solo unha. Pois tes tempo para preparar a outra. Así que a dar todo porque vémonos a próxima semana. Un aplauso forte para Dana Virginia. Gracias. Carmen, a ver, vente por aquí. <laughs> Como te sintes, Carmen? Pues un poco nerviosa porque, bueno, estoy temblando. Pero temblando de frío ou de nervios? De frío. De frío. Pero un poquito también de nervios. De todo. Ora xa estarás menos nerviosa porque pasaches á final. Sí. Como te sintes? Contenta? Muy bien, sí. Xa sabes as cancións que vas a cantar o próximo sábado? Non. Aínda non. Pero teño algunha idea. Tes algunha idea? Pois xa está. Sí. Pois nada, nós estaremos encantados de escoitarte o próximo sábado. Noraboa, disfruta. Vale, Gracias. gracias. Vai cantar en primeiro lugar Carmen. E nada, quero que recibades con forte aplauso. Desta categoría xa irá unha gañadora, sabedes que hai dúas. Aquí está Carmen. Hola Carmen, como estás? Ben, verdade? Carmen sempre vén moi seguro ao escenario, moi tranquila. Ai, sí, vai buscar o protector do micro para que intentar protexernos o máximo posible e así non hai ningunha complicación. Pois como dicía, Carmen xa na semifinal, pisa o escenario con moitísima seguridade, moi tranquila. Hola Carmen, ahora sí que te poden escoitar. Non Sí. queres pé de micro, verdad? Marcos, non quere pé de micro a artista, sacámolo. Carmen, como estás? Ben. Un pouco así nerviosa, pero ben. Home, é normal, porque estás na final. Hoxe tiveches que preparar ademais dous temas. Ahora vamos a escoitar unha das túas cancións que escolliches. Pero eu véxote moi tranquila, eh? Sí. Sí, eu creo que estás moi tranquila, moi segura. Ti vives aquí en Ames, verdade, Carmen? Sí. En Ames, vale. Queres empezar xa a cantar? Sí. Por favor, canto antes, verdade? Sí. Veña, pois un forte aplauso para Carmen. Grazas, veña. Bravo, Carmen, fantástica. Que tal? Bien. Fixéchelo fenomenal. Para min estivo perfecto. O xurado non sei que está por aí anotando, pero estaban embobados mirando para ti. Así que, noraboa. Grazas. Aínda che queda outra canción máis que logo te escoitaremos, verdade? Sí. Pois ahora a descansar e logo a segunda. Moitas gracias, un aplauso forte Grazas. para Carmen, maravillosa aí bailando, cantando Ela co súa voz tan doce. Vale, pois vamos dar outra oportunidade e imos escoitar a Carmen, que anda por aí, está aí esperando a pobre. Porque dígovos unha cousa, os tempos de espera son Ai. horrorosos. Os tempos de espera, verdade, Carmen? Esperar tanto é un rollazo. É un rollo. Sin pie. Sin pé de micro, que Ai, ai. Carmen é das O que pé baila. creo que podes levar, me parece. Sí. Verdade, Carmen? Podes sacar a máscara cando queiras. Dicía eu que tantos tempos de espera esperando aí tanto, verdade? Poste máis nerviosa ou abúrreste? Pois non, a verdade es que gústame escoitar os demais. Claro, pois moi ben, moi ben. Pois claro que sí. Estás aí entretida escoitando os compañeiros. Que nos vas cantar nesta segunda e última canción? Tu tanta falta de querer. Moi ben, vale. E agora xa dixeches que xa estás máis tranquila, non? Nesta segunda volta. Sí, pero esta é a A difícil, a difícil. Ah, vale. Pois Carmen dixo que escollera unha canción aínda máis complicada que a primeira que cantou. Non sei como vai ser eso. Eu creo que máis difícil xa non pode ser. Pero bueno, estás preparada, non, Carmen? Sí. Pedimos música para ti? Sí. Pois música para Carmen, fortísimo aplauso para ela. Vamos, Carmen, veña. Oh. Ahora sí. Bravo, Carmen, bravo, bravo, bravísimo. Que tal estás? Ben, porque xa soltei todo. Xa soltou todo. E vaya se soltaches, porque miña nai chegar a ese tonalidade de voz. Pero que canción era esta tan complicada? E esos cambios de tonalidade que fixeches, e ese paso de baile, e ese poñe agachada no suelo e sube esa energía, pero por favor, isto non se pode aguantar, eh? Eso chámase artista. É unha artista. Ademais, Carmen vén sempre con, xa o dixo na semifinal, que ela viña a pasalo ben. Ti pasáchelo ben? Sí, desde Nós logo. vimos que o pasaches moi ben, a verdade é que se lle notou, a que sí? Moito, moito. Ou non, público, notóuselle, non? Que o disfrutou e que o pasou ben. Pois iso é o importante, mirade o seu sorriso e a súa actitude, que isto é maravilloso. Fortísimo aplauso pra Carmen, que maravilla, que enerxía tan bonita. Moi ben, Carmen. Gracias. E que valentes, de verdade, que valentes, apostando. Ben, pois agora vou chamar aquí ao escenario as rapazas, a estas dúas artistas, a Carmen e a Dana vide por aquí, que son as nosas finalistas do Canta con Ames, que xa vamos a ver. Chegar aquí xa é maravilloso, non? De todas as concursantes que houbo, pois elas quedaron de finalistas, así que iso xa é maravilloso, verdade, Carmen e Dana? Maravilloso. Bueno, pois agora o noso xurado, despois de estar pensando, vainos dicir o nome da finalista da categoría infantil. Eu quero que marchar. Creo que todo o mundo que está aquí ten clarísimo que calquera das dúas podería ser a gañadora. Segurísimo. Porque cada unha ten o seu estilo, a súa voz, e son as dúas boísimas. Así que iso é o máis importante, vale? E pro ano a presentarse outra vez e a seguir cantando. Estades nerviosas? Un pouquiño. E Carmen? Carmen sí, xa vedes como se move, non? Ten o tiqui tiqui, taca taca. Teñen aí bailando, bailando. Bueno, pois A ver. non sei quen vai a comunicar o Tócame nome. a min, Inés, o Inés. marrón este pequeno, o pequeno marrón toca ya a pequena. É que eu son a pequena, entón como son infantil, tócame a min. A ver, eu voume poñer a un lado, déixovos o protagonismo. Suspense, suspense. Vamos a ver, eu só quero dicir que é o que estaba dicindo María. Calquera das dúas, vamos, sin nada, ni mirando pa atrás. Cantástedes maravillosamente, con un gusto exquisito, as cancións perfectamente a ritmo, afinadas, e que non hai nada que dicir. É maravilloso. Pero aquí estamos tres escollendo e, claro, fáltanos a votación del público, pero temos que deliberar nós. Así que, bueno, estes tres de aquí decidimos que un pouquiño a que nos chegou e hoxe que eu fixo un pouquichiño maior e que ten así un estilo un pouquiño máis propio e, bueno, creo que nos Espera, pareceu... redoble. Ai! Carmen! Báilalo, Carmen, báilalo, mujer. Dan arriba, dan arriba. Mira, Forte aplauso para quero Carmen. dicir, forte aplauso para Carmen, pero un fortísimo aplauso para, Para Dana. Claro. Que Dana. Porque que non se vaya ca sensación de que non ten nin personalidade nin nada. Solo que tedes as dúas moitísima personalidade porque cantando transmitides un montón, porque sodes unhas renacuajas e xa tedes ese talentazo no escenario. Non me quero imaginar dentro de un par de aniños O sea, eso vai ser la bomba. Pero hoxe, pois decidimos que fuxe un pouquichiño mellor, Carmen. Pero non quere dicir absolutamente nada, porque ese Galicia que te marcaches, ole tú. Ole tú. Marcos, porque, a ver, Carmen, vente aquí. Carmen é, pois, a gañadora deste Canta con Ames na súa categoría infantil. Aí está. Ela coa súa enerxía, que antes estaba eu aquí bueno, aquí a un ladiño e veu Carmen a pedirme por favor que lle deixara un micro porque ela quere dicir algo. Entón, pois dixenlle, por suposto, Carmen, que vas ter o teu momento como gañadora aquí do Canta con Ames, Carmen. Agora podes dicir o que ti queiras, vale? Vale, eu solo quería dicir que se non me veíais. Moi contenta, que era porque estaba vendo a Dana e estaba dándome moita pena. Oh, compañerismo. Pero Pois eso. Pódese ser máis bonita, de verdade. É certo que Dana pois sí que marchou do escenario pois chorando porque, bueno, eu entendo que tamén se pasan moitísimos nervios, elas levan aquí moito tempo ensaiando e este é un momento que as emocións son así, non? E saen, entón esperemos que Dana se anime a concursar o ano que vén porque de seguro e era tamén claramente outra das gañadoras deste Canta con Ames, como ben dixo o xurado. Carmen, gracias por dicilo. Gracias, gracias. Polo teu apoio para Dana. Algo máis, Carmen, queres dicir? Pois sí. Vale. Moitas grazas ao xurado. A ti, guapa. Artista. E ao público. Iso é, bravo. E xa. E nós damos as gracias a ti. Non, quédate aquí porque mira, agora chega o momento. Ese é de artista. Sí. É artista, É de sí. artista. É artista. Carmen é artista, non hai máis que vela, eu xa non digo nada. Ahora toca o momento dos agasallos para ti. Jorge López, que é o Vale. presidente de XEA, vaiche dar un vale valorado en 100 euros para que ti poidas pois gastar no que ti queiras aquí no comercio local de Ames, vale, Carmen? Para ti, un aplausiño para ela. Eva. Necesitamos alguén que lle axude a coller a Carmen a cesta, porque pesa moito. Eh? Claro, claro. A ver, proba, Carmen, a ver si A ver, podes. Carmen pode. Carmen é unha muller forte, é unha rapaza Ui, forte. pero pesa moito, verdad? A que quen vén por aquí? Quen é? É teu papá, pois Ai, é papá papá de Carmen. Ui, non lle digas que ten cara Papi, de ponte aquí ao famento, lado da nena. Aí, bien. E faz a foto ao lado dela e mira que recordo máis bonito se queda. Ou non? Bravo. Rocío. E Rocío, Carmen, vais entregar este vale que despois podedes utilizalo pa cambialo por o vídeo do teu paso polo concurso do Canta con Ames, vale? Vas a ter aí, vas poder verte na cámara e poder ver como fixeches e todo. E por último, Oliva, teño Oliva ou Olivia? Membro da corporación, vén por aquí a entregarche este trofeo para ti do Canta con Ames. Cantas cousas, Carmen? Bueno, quero dicirlle principalmente enhoraboa a Carmen, a verdad, pola artista que eres e polo gran corazón que tes. Iso é. E a verdad que temos un gran nivel en Ames, o xurado tuvéchelo moi difícil, e nada, e darlle enhoraboa ao concello polo ben que organizaron. Moitas grazas. Grazas. Ok, todo perfecto. Carmen, agora sí. Xa marchas cas mans cheas, eh? Aplauso para Carmen. Bueno, vamos a comezar con Carmen, a máis pequena, a benxamina do grupo, que foi a gañadora da categoría infantil e que aparte hoxe ten unha visita moi especial. Sí. Ten unha visita da súa bisavoa dende Ourense, que ten... Cantos aniños ten túa avoa? 94. 94 aniños. E ven a ver a súa bisneta dende Ourense. Carmen vainos a facer a primeira canción, que se chama Nana Triste, de Natalia Lacunza. E vaino facer Hola. Así de xenial. Dámoslle un aplauso grande para recibila. Carmen con todos vostedes. Gracias. Sé que hay cosas que me digo que no tienen que pasar. Se despiertan del olvido, vuelven pa hacerme llorar. Yo me quedaría contigo una, dos, tres noches más si no hubiera roto el hilo. Ojalá volver atrás. No te culpo de mi pena, no te culpo de mi mal. Te construí un castillo con tus lágrimas de sal. Te cuidaba como un niño que no sabe caminar. Déjame que te proteja de lo que te pueda pasar. Dame paz y dame guerra, dame aliento, cuídame. Clavelitos en tu pelo, los tatuajes de tu piel. Hoy su pura, lo que ayer sabía miel. Yo maldigo a mi cordura, palomita, llévame. Dame paz y dame guerra, dame aliento, cuídame. Clavelitos en tu pelo, los tatuajes de tu piel. Hoy su pura, lo que ayer sabía miel. Yo maldigo a mi cordura, palomita, llévame. A ti te maldigo y a tus lágrimas de sal. A ti te maldigo, no me vas a hacer llorar. A ti te maldigo, a ti te maldigo, a ti te maldigo y a tus lágrimas de sal. A ti te maldigo, no me vas a hacer llorar. A ti te maldigo, porque un niño que no es mío nunca lo debí cuidar, nunca lo debí cuidar, nunca lo debí cuidar, nunca lo debí cuidar. ¡Vamos, Ames! Tremenda artista. Aplauso para Carmen. Aplauso non, unha ovación enorme para Carmen. Carmen, que tal o pasaches? Como te sentiches? Moi ben, gustoume moito, pero sí, hai algunhas partes que fixen algo mal, pero... No, fixéchelo xenial, a que o fixo xenial. Aparte que me decides do look, eh? A min faltan as gafas de sol así tamén como Bad Bunny, como vas ti, eh? Mira que mona ben. Aplauso grande para Carmen, que se note. Non, as gafas son de Anastasia. Ah, Anastasia, vale. O sea, foi a túa referencia, non? Anastasia. Porque Bad Bunny tamén as leva, por eso eu o dixen, eh? <laughs> Quero decir unha cousa. Sí, claro, que digas? É para ti o escenario, así que fai, di o que queres. Solo quero decir que o meu apodo é Morix. Gracias. Ole, xa ten nombre artístico, Morix, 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 como é? Morix. Morix. Así que nada. Grazas ao meu primo Pablo. Pois un aplauso para Carmen Morix, vale? Despois vai nos facer o segundo tema. Aplauso para ela, moi ben. Agora con Carmen de novo, a máis benxamina do grupo. Vamos lle dar unha ovación para recibila para este segundo tema. Carmen, vamos allá. A canción que vai facer agora, a min personalmente encántame. Aparte, mira, vamos facer unha pregunta. Non. Carmen, que tal? Bien. Ben, xa estás preparada para a segunda canción, Sí. todo listo. Ben, aparte esta canción creo que é moi pouco coñecida esta que vas facer agora, eh? No. Pois non sei, pero creo que en sus anos sí que era moi conocida. Eu creo que foi número 1 nos 40 principales, eh? Estuvo todo o ano, eh? <laughs> Sí. Sí, esta é moi conocida. Aplauso para ela, Carmen. Te conocí en primavera, me miraste tú de primera, nun verano eterno me enamoré. Y esa despedida en septiembre, en octubre sí que se siente. Noviembre sin ti me dolió también. Llegar a diciembre, sigues en mi mente. Fueron 6 meses y por fin volveré a verte. Llegar a febrero, yo seré el primero en darte flores y decirte que te quiero. Puede que pase un año más de una vez sin que te pueda ver, pero el amor es más fuerte. Puede que el tiempo nos aleje otra vez sin saber dónde estés, pero el amor es más fuerte. Oh, oh, oh. Te esperaré porque el amor es más fuerte. Ya le dije a mis amigos, yo no necesito a nadie, solo tú estás en mi mente. 1000 kilómetros en esta cuando dos almas se suman, a lo lejos puedo ver. Solo pienso en ti, solo pienso en ti. Ya mis primos saben tu apellido, que por ti yo estoy perdido. Espero que también te pase a llegar a diciembre. Es en mi mente. Fueron 6 meses y por fin volveré a verte. Llegar a febrero, yo seré el primero en darte flores y decirte que te quiero. Puede que pase un año más de una vez sin que te pueda ver, pero el amor es más fuerte. Puede que el tiempo nos aleje otra vez sin saber dónde estés, pero el amor es más fuerte. Oh, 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 oh. Te esperaré porque el amor es más fuerte. Oh, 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 oh. Te esperaré porque el amor es más fuerte. Yo te conocí en primavera, me miraste tú de primera. Morix. Aplauso para Morix, eh. Xa non eres Carmen, é Morix. Pero tiraches hasta a chaqueta e todo. Tiñalo xa preparado eso? Sí. Sí, e o baile encantoume, eh. Eu estaba alí na esquina tamén bailando contigo, eh. O tiña preparado. Xa o tiña preparado? Sí. E queres, vamos, que se parece se facemos co público así a capela, sen música, cante a parte de wo, wo, oh. Esa parte, ve. Solo o público, eh? O público, con Carmen, atención. Vale. Coas mans arriba, coas mans arriba. Veña, vamos allá, empeza. Wo, Que? wo, wo. Eso é, canta. Te esperaré porque el amor es más fuerte. Vamos, Milladoiro, sube. Wo, wo, wo. Hey. Te esperaré porque el amor es más fuerte. Aplauso para ela, para Morix. Morix, xa te vou chamar Morix. Sí, Morix. Ahora para rematar, o que por Morena. O que tes que facer é o saúdo para despedirte. Facemos como fan os artistas. Saludamos para recibir o aplauso. A conta de tres, aplauso e grito para Morix. ¡Vamos! Gracias.